O Tríatlon Concello de Villagarcía non deixa de crecer. Ademais de organizar por terceiro ano consecutivo o Campeonato Galego Contrarreloxo, nesta edición vólvese bater o récord de participación e xa están inscritos 500 atletas divididos en 84 equipos. O torneo tamén disputará as categorías escolar e Open. Van a participar 84 equipos de toda Galicia e que están divididos en 12 de categoría escolar, 40 equipos que optarán ao Campeonato Galego e 31 equipos na categoría Open. A proba comezará o domingo ás 10 coa competición escolar e a continuación será a quenda da Open, pechando o Campeonato Galego de Contrarreloxo. A zona central da competición será o peirao de pasaxeiros da vila, que é onde se disputará a natación e terán lugar as transicións que darán paso ao ciclismo e a carreira a pé. Un ciclismo que está formado por 2 voltas no caso da proba escolar e 4 no resto das probas para completar os 10 e 20 km respectivamente, principalmente polas rúas Valle Inclán e Avenida da Marina, un recorrido bastante espectacular que permite ao espectador ver continuamente os ciclistas pasar. Os grandes favoritos, tanto en modalidade masculina como feminina, son os equipos do Arcade Inforhouse Santiago que defenden o título. Na proba feminina defende título o Arcade Inforhouse de Santiago, que terá competencia seguramente en equipos como Motobai Galaico de Pontevedra, Olímpico de Vedra ou o Mar de Vigo, por exemplo. E na proba masculina, tamén defendendo o título Arcade Inforhouse de Santiago, que estamos seguros que terán competencia de equipos como Trialón Ferrol, Natación Pabellón Ourense ou un recén creado, Trialón Boiro, que ven con bastantes opcións para facerse co título. O campeonato reparte 600 euros entre os primeiros clasificados de cada categoría. Para garantir a organización, case 100 persoas velarán pola seguridade.